E seguimos aquí neste tempo de información, lóxicamente hoxe moi pendentes do inicio das festas en Celas de Peiro, que aínda se prolongarán ata o domingo día 16. Quen mellor que o presidente da Comisión de Festas para que nos explique como vai a ser este ano o programa de festexos. Temos precisamente a Martín Vázquez ao outro lado do fío telefónico. Martín, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Que tal? Imagino que, bueno, xa todo preparado e desexando, non? Que comecen as festas este ano. Sí, xa estamos aquí, xa, bueno, ainda falta alguna cousiña, pero, bueno, xa está todo bastante preparado, sí. Bueno, coméntame, como vai a ser o programa desta temporada, deste 2026? Bueno, empezamos como casi sempre, que a paella hoxe, ás 9, que xa é a 15ª edición, nos levamos 4, pero xa houve 11 antes que a nós. E hoxe temos o plato forte nas orquestas e que teremos os satélites, que irá acompañado de feminidis para alargar máis a festa. Bueno, eso vai a ser na xornada de hoxe venres, pero mañá sábado comeza antes, non? E toda esa actividade. Efectivamente, mañá xa empezamos cedo cas lianas e as alboradas, ca colaboración do grupo de gaitas da Beira do Monte, e, bueno, temos a misa despois a unha, para darlle continuación paso a sesión Vermú co grupo Gris. Tiremos os sorteos que se solen facer sempre na sesión Vermú, un lote de ibéricos e un xamón. Pola tarde hai xogos infantis poscativos, máis festa da espuma, e pola noite volvemos ter o grupo Gris para dar unha gran verbena. Como dicíamos antes, ao principio, este ano son 3 días, os festexos aí en Celas de Peiro, polo tanto, o domingo día 16 tamén tedes aí moita actividade. Efectivamente, temos a misa na honra de San Roque, despois temos sesión Vermú co grupo Unión e Fuerza, onde sorteremos unha televisión, bueno, minto, a televisión é pola noite. Pasa que está aquí, así xa aproveito para decir que, ainda que no díptico e creo que no cartel está tamén posto xunto ca sesión Vermú, será o sorteo pola noite. Ás 6 da tarde volvemos a ter xogos infantís, e ás 11 Unión e Fuerza, máis para outra vez alargar a festa, Disco Móvil Impacto. E, bueno, tamén temos que comentar que algo xa tradicional aí en Celas, como fin de festa, como punto final, como broche de ouro, a denominada Festa das Papas. Explícanos un pouquiño en que consiste. Sí, efectivamente. Pois mira, isto é unha tradición que, polo que me contou aquí xente maior da aldea, que ven de que, bueno, que hai moitos anos, pois claro, para resucitar un pouco de estar tanto tempo de festa, bebendo tanto alcohol, pois que empezaron a facer papas así. Bueno, ahora que lle quedara, pero ahora que do de tradición, pois non tan a última hora para que a xente máis maior poder disfrutar tamén, non? Pero alrededor das 2, 3 da mañá teremos as papas listas para que a xente se poida degustar. Hai quen lle gusta así sen máis engadidos, e hai quen lle bota bastante azúcar para comer azúcar con papas, máis grande. Se fan, polo tanto, un pouquiño tamén a gusto, non? De todos os veciños. Sí, efectivamente, tamén que lle bota máis ou menos leite e tal, bueno, temos aquí un pouco de todo para que cada cal faga ao seu gusto. Por lo que me contas, me dices que na actualidade non se organiza esta Festa das Papas tan tarde como era habitual, un poquinho antes, que será, sobre as 2, as 3 da madrugada? Sí, efectivamente. É que eu recordo de chaval que se facía a última hora de todo. Entón, bueno, quizá a xente máis nova non toma tanto, ainda que, bueno, eu, por exemplo, si que me aficionei a tomar uns pouquiñas, a verdade, xa que a tradición, pois, animeime, pero cando tiña 15 ou 16 anos non me chistaba, igual estaba outras cousas. Entón, adiantouse un pouco para que a xente máis maior tamén poda disfrutar e non se tiña que ir tan tarde, pois, bueno, sabemos que normalmente que hai quen aguanta máis, pero, bueno, non todos aguantan hasta as 5 da mañana. Bueno, está claro que si é unha tradición aí en Celas, hai que cumplir con ela e hai que polo menos probalas. Efectivamente. Coméntame, cantos sois aí na Comisión de Festas? Pois somos 14, este ano tuvemos algunha baixa, pero tomou algunha alta, pero, bueno, vámonos mantendo, non é un mal número, e ademais despois sempre temos axuda dos veciños, para a paella encárganse os veciños, nós prácticamente non facemos máis que vender e dar a paella, eles encárganse de facela, de servila e tal. Daquela, bueno, temos bastante axuda, aparte que somos un número, bueno, importante de xente para función. Sí, realmente, polo que nos contas e polo que nos contan outras comisións de festas, a verdade é que 14 é un bo número. Sí, é que, por exemplo, a anterior comisión despediuse sendo 5 ou 6 integrantes. Obviamente,
costaba bastante máis realizar o traballo, ainda que é certo que cando xa levas anos de rodaxe, pois hai certas cousas que, digamos, que fanse un pouco por inercia, pero claro, 6 persoas solo para atender a festa, ao final, por moito que che axuden, faise duro. Bueno, pois esperemos que todo vaya ben, que estas festas se teñan, como sempre, moito éxito, que acuda moita xente esta fin de semana, xa dende hoxe ata ali, ata Celas, seguro que así o farán, sobre todo esta fin de semana, que mañá é festivo, polo tanto, xa, dende hoxe mesmo, poden trasnochar un pouquiño máis, porque mañá non haberá que madrugar tanto. Sí, confío que, bueno, que é verdad que este ano coincide que o 16 pois é domingo, pero bueno, sempre hai que entrar en vacacións en agosto, non? E tamén confiamos que algún pode ir un pouco máis tarde traballar ou que lle den o día, que non hai problema. Pero si, hoxe é venres, mañán é sábado, esperamos que este ben, confiamos que o satélite sexa un atractivo para a xente de todas as idades, e que nada, que sexa unha gran festa, como de costume. Pois esperemos, e ogalla que así sexa. Martín Vázquez, presidente da Comisión de Festas de Celas de Peiro. Moitísimas gracias, como sempre, por atender a Radio Culleredo. Moitas gracias. Un saúdo.